Instalación e administración básica do servidor MySQL baixo Windows. Neste screencast imos a preparar o sistema para a instalación do servidor MySQL baixo Windows é unha topoloxía como a que vemos aquí. Imos ter un servidor MySQL con nome servidor 1 instalado nun equipo Windows XP Pro con Service Pack 3. Estes serían os parámetros TCP/IP. E despois teremos outro PC no que tamén instalaremos o paquete de MySQL, pero que fará de cliente para as probas. Máis adiante instalaremos tamén MySQL nun equipo con Linux, que sería este. Nesta topoloxía aparecen unha serie tamén de usuarios que son cos que faremos as probas de configuración da seguridade de MySQL. Actualmente estamos no equipo que aparece aquí marcado, servidor 1, e imos configurar o equipo. Por lo tanto, o primeiro que faremos será configurar o nome, o enderezo IP, tamén unhas opcións para amosar as extensións dos ficheiros. Ben, para preparar o sistema operativo pasamos a configurar primeiro os parámetros TCP/IP. Facemos doble clic sobre a icona do propiedades da tarxeta de rede, propiedades, protocolo de internet TCP/IP, propiedades e configuramos o enderezo IP que aparece para o servidor. Como porta de enlace podemos marcar 172.20.3.200. Os DNS podemos utilizar estos. Con isto teríamos configurado os parámetros TCP/IP. Imos facer unha proba do seu correcto funcionamento facendo un ping á porta de enlace. Correcto e resposta. E agora un ping a un nome DNS para ver se funciona a resolución. Correcto. O sistema é quen de traducir o nome a un enderezo IP. Temos os parámetros de configuración TCP/IP correctamente configurados. Pasamos agora a preparar o nome do servidor. Imos a propiedades de sistema, por exemplo, coa tecla de Windows e pausa. Nome de equipo, cambiar, metémoslle servidor 1, en grupo de traballo, administración de sistemas de bases de datos, por exemplo. Aceptar. Agora teremos que reiniciar o equipo, como ben sabemos. Antes de reiniciar o equipo, vamos a darlle que non, imos a facer outra configuración que abrimos o explorador de ficheiros de Windows, ferramentas, opcións de carpeta, ver, e imos mostrar todos os archivos e carpetas ocultos e quitamos el check de ocultar ficheiros protegidos do sistema e ocultar as extensións. O obxectivo desto é que cando fagamos a instalación do servidor MySQL fagamos un percorrido polos directorios instalados, pois poder ver toda a información, senón non poderíamos ver a información completa nin as extensións dos ficheiros. Estamos agora como administradores, polo tanto é unha opción bastante lógica. Por último, imos crear unha conta de usuario normal. Usuario novo, ímolo chamar usuario, contraseña, pois metemos unha contrasinal, desmarcamos o check neste caso concreto de que o usuario debe cambiar o contrasinal e creamos. Listo, este usuario facemos doble clic e podemos ver que é membro dos grupos usuarios, non tería privilexios administrativos. Como normalmente se debe traballar como un usuario normal,
pois cando fagamos certo tipo de tarefas de traballo diario o faremos como usuario e únicamente iniciaremos sesión como administrador cando teñamos que desenvolver tarefas administrativas, bastantes tarefas administrativas. Con isto rematamos e xa podemos reiniciar o equipo. Estamos agora no equipo cliente e imos proceder a facer o mesmo que fixemos co equipo servidor, configurar os parámetros IP e o nome do equipo. Como aquí non aparece a icona de acceso rápido, pois vamos para el de control, conexiones de rede e internet, conexiones de rede, doble clic, propiedades, marcamos amosar icono na área de notificación ao conectarse, configuramos os parámetros 172, 20, neste caso 420. Porta de enlace 172.20.3.200 e os DNS os que aparecen aquí. Os parámetros TCP/IP estarían configurados. Comprobamos facemos un ping a porta de enlace correcto e agora comprobamos si funciona correctamente a resolución de nomes. Ben, con isto xa sabemos que os parámetros TCP/IP están correctamente configurados. Por último, o que facemos é configurar o nome do equipo. O nome neste caso sería cliente 1. Si queremos meter o sufixo DNS, pois empresa.com. E aquí aparece o nome completo. Grupo de traballo. A aceptar. Reiniciamos o equipo e xa estaría preparado eso. Xa no punto 2, agora que vamos a facer é unha revisión dos servicios do sistema instalados para ver como se fai eso e observar que non está instalado actualmente o servizo MySQL. Ben, antes de continuar co punto 2, imos a facer unha cousa que quedou pendente, que é configurar unha contrasinal para o usuario administrador. Estamos agora no equipo servidor 1. Listo, xa tería conta de administrador contrasinal. Ben, entón pasamos a facer a revisión dos servicios do sistema instalados. Para ver os servizos que están instalados, podemos abrir a consola da administración de servicios. Como ben sabemos, podemos executar services.msc ou tamén podemos ir a través de inicio, panel de control, ferramentas administrativas, cambiamos a vista clásica, ferramentas administrativas, servizos. Pasamos a estándar para que sea máis fácil ver a información e agora imos buscar aquí a ver se aparece o servicio MySQL.
posto que están arranxados por orden alfabético, podemos observar que non aparece MySQL. O servizo non está instalado. Non ven co sistema operativo, lóxicamente. Por outra banda, tamén podemos observar que servicios están instalados dende a liña de comandos con netstart. Por lo menos os que están agora sendo executados. E aquí aparece unha listaxe dos servizos que están agora correndo. Non aparece o servizo MySQL. Agora imos a mirar os portos que están abertos coa ferramenta netstat e os modificadores -ano, que quere dicir A, amosar toda a información, N en formato numérico, é dicir, non resolver IPs nin os números de porto TCP ni UDP a formato con letras, e O tamén amosar o identificador de proceso que abriu ese porto. Podemos observar que aquí non aparece o porto TCP 3306, que é o porto por defecto para un servidor MySQL. Porto TCP 3306. Ben, con isto rematamos o punto 2. No punto 3 agora pasamos a descargar e instalar o paquete do servidor MySQL. Pasamos agora a descarga e instalación do paquete servidor MySQL. Para isto, abrimos un navegador. Vou configurar para que non me abra a página por defecto de Microsoft. E no Google buscamos MySQL Server, por exemplo, download. Podemos ir directamente, isto se non recordamos o enderezo web do servidor de descargas de MySQL. Estamos agora en descargas e imos escoller o MySQL Community Server. Como pone aquí, é unha versión descargable de xeito de balde de la base de datos de código abierto máis popular del mundo. Descargamos a versión 5.5. Perdón. Para o sistema operativo Windows 32 bits, neste caso, se non poderíamos escoller, se tiveramos un Windows de 64 bits, ou versión zip. Neste caso vamos a descargar un paquete MSI autoinstalador que ten un peso maior, pero contén toda a información. Agora a ver se nos propone un... Agora facemos clic en No Thanks, escollemos un mirror, un sitio onde descargar que estea máis preto de nós. Vamos a coller Suiza. Como non aparece España, guardar, vou guardar en mi PC, creo un cartafor que se chame software, para ter todo organizado, e procedemos a descarga. Mentres descarga aquí, o que imos facer é ir ao cliente e tamén proceder a descarga. Non sería preciso, xa que cando descargue aquí pois podemos facer unha copia ao cliente e listo.
vou pasar directamente xa cando rematou a descarga. Ben, xa rematou a descarga, pecho esta xanela e imos ao directorio de descargas que creé, software, e aquí está o paquete. E pasamos a facer doble clic para comezar o proceso de instalación. Aparece o asistente de instalación, aceptamos os termos da licencia NU, seguinte, e aquí escollemos a instalación completa. Instalar. Tras a instalación, despois faremos un percorrido para ver cales son os puntos principais a ter en conta do resultado da instalación. Rematada a instalación, agora nos propón que lancemos o configuración de instancia de MySQL, cousa que imos facer, que vai permitir configurar o servicio. Podemos coller entre configuración estándar e detallada. Neste caso, esta configuración a escolleremos para crear unha configuración óptima para el servidor, para esta máquina. A configuración estándar se utiliza solo en máquinas que no tienen instalado ya un servidor MySQL. Utiliza una configuración de propósito general para el servidor que puede ser ajustada manualmente. Vamos a escoller a configuración detallada para mirar unha serie de opcións. Entonces nos permite escoller entre máquina de desarrollador, de programador, que estaría preparada para que o programador poda facer probas das súas aplicacións contra unha base de datos, neste caso local, máquina servidor, que sería para cando xa queremos poner esta máquina optimizada para traballar como servidor, pero podría haber máis servicios na máquina. Neste caso, tamén podemos coller para unha máquina dedicada únicamente como servidor MySQL. Entón, neste caso, vai a utilizar toda a memoria RAM disponible que poda. Ben, vamos a coller a opción desarrollador. Podemos agora escoller o tipo de base de datos, en concreto os motores de bases de datos que vai a utilizar. Escollemos multifuncional. Esta multifuncional es para bases de datos de propósito xeral. Optimiza o servidor para o uso de o motor de almacenamiento InnoDB que soporta transacciones, e tamén para o motor de almacenamiento MySAM, que está pensado para para o traballo moi rápido con tabuas, pero que non soporta transacciones ni soporta as restriccións de dependencia de existencia. Transaccional, base de datos transaccional solo, pois neste caso estaría optimizado para servidores de aplicaciones e aplicaciones web transaccionales. Converte o motor de almacenamiento principal en tipo InnoDB, pero aínda se pode utilizar o motor de almacenamiento MySAM. Neste caso, neste último caso, base de datos non transaccional está optimizaría o servidor para aplicaciones web sencillas, ou aplicaciones de monitorización e logueo, ou programas de análisis. Solo se activa o motor de almacenamiento MySAM, que non soporta transaccións ni restriccións de dependencia
existencia, as chaves alleas e todo isto. Agora nos dice canto espacio precisa e canto hai disponible. Podemos escoller agora sobre cantas conexións activas habrá contra o servidor. Podemos escoller 20 conexións como máximo concurrentes, 500 conexións contra o servidor concurrentes ou un número que especifiquemos. Normalmente son pocas conexións porque se utiliza este tipo de servidor para como back-end para aplicaciones, de xeito que o único que accede é unha aplicación 2, 3 contra a base de datos. Nese caso pois non necesita moitas conexións concurrentes, pero vamos a escoller a primeira opción, Decision Support, 20 connections concurrentes ao mesmo tempo. Por suposto activamos TCP/IP por rede, port number, que aquí aparece o porto por defecto para o servidor. Se tiveramos instalada outra instancia do servidor, pois teríamos que escoller outro porto. Imos a escoller este check para que nos abra un porto no tornalumes automáticamente, sin ter que facelo nós. Activamos modo estricto, deixamos por defecto. E agora podemos escoller o xogo de caracteres por defecto. Aquí poderíamos escoller, por exemplo, UTF-8, aunque isto despois se pode, por suposto, cambiar. Vamos a deixar o xogo de caracteres estándar, Latin 1. Escollemos instalarlo como un servicio para que se poda arrancar automáticamente cando comece o sistema e ademais este executando en calquera sesión de usuario. Lanzar o servidor automáticamente e marcamos este cheque moi práctico que nos mete na variable de contorno path de Windows pois a trayectoria onde están os executables de MySQL, ferramentas cliente, etc. Así non temos que facelo nós. Seguinte, agora introducimos unha contrasinal. Debería ser unha contrasinal segura. E podemos marcar se permitir ou non acceso ao servidor MySQL dende máquinas remotas, é dicir, non solamente acceso local, sino desde máquinas remotas. Tamén podemos escoller se crear unha conta anónima, que é unha conta sin nome de usuario e que permitiría acceder en principio a calquera usuario sin contrasinal. Imos deixar así as opcións. Executamos. Escribiendo o ficheiro de configuración que veremos en breve. Ben, con isto finalizamos a descarga e instalación do paquete servidor MySQL. Agora faremos o mesmo no equipo cliente. Estamos no servidor e faremos o mesmo no equipo cliente. Pero xa non farei a demostración porque podes facer ti seguindo os mesmos pasos que seguimos agora. Xa no punto 4 imos facer un breve percorrido polos cartafois de instalación do servidor para observar os puntos principais a ter en conta. Ben, neste punto 4 imos a comprobar os resultados da instalación do servidor MySQL. En primeiro lugar, podemos observar que seguimos as propiedades da conexión de área local, opcións avanzadas, cortafuegos de Windows, excepcións, xa está introducida a excepción. Está aberto o porto 3306, TCP. Por outra banda, podemos observar que se abrimos unha consola e executamos o comando netstat-ano,
agora observamos que está aberto o porto TCP, perdón, o porto 3306, que está asociado ao PIT 1696. Se executamos task list, podemos observar que mysql.exe ten o PIT 1696. Identificador de proceso MySQLD 1696, que coincide co PIT que abriu este porto. MySQL está á escoita, preparado para recibir solicitudes de conexión. Ben, agora abrimos o explorador de Windows. Ficheiros de programa, buscamos o cartafol de instalación MySQL. Observamos que no directorio MySQL espacio server espacio 5.5 atópase o ficheiro my.ini. Estos outros ficheiros que por aquí son tamén ficheiros de configuración para outras distintas opcións de configuración. O ficheiro my.ini é o ficheiro que ten as opcións de configuración para cando o servicio arranca. Aquí é onde debemos facer os cambios se queremos modificar alguna opción, como faremos máis adiante. Importante entonces este ficheiro. Outro ficheiro importante é o ficheiro de datos, que é onde se gardan as bases de datos. Para cada base de datos créase un cartafol, dentro dese cartafol aparecen guardadas as táboas como ficheiros, como veremos. Para cada táboa haberá unha serie de ficheiros e tamén un ficheiro de log. Así que importante, as bases de datos gárdanse como ficheiros e gárdanse no directorio data. Cada base de datos ten un cartafol asociado co nome da base de datos. Dentro dese cartafol están pois ficheiros que conteñen a información de cada táboa. Outro directorio importante sería bin, que se organizamos ver lista, organizar iconos por tipo, podemos observar que hai toda unha serie de executables. Aquí tamén estaría o configurador de instancia de MySQL, que xa utilizamos antes. En concreto, teremos unha serie de executables que imos utilizar un montón. MySQL.exe, que sería o cliente para conectarse ao servidor en modo consola. MySQLD, que é o ficheiro o que fai de servidor, e despois unha serie de ferramentas como MySQL Dump, que permite volcar o contido dunha base de datos, MySQL Import para importar base de datos, MySQL Admin, que permite facer, entre outras cousas, por cambiar a contraseña de administrador, etc. Máis adiante veremos o funcionamento de moitos destos executables. Así que este sería outro directorio importante. Observemos que se imos a propiedades de sistema, con Windows Pausa, por exemplo, opcións avanzadas, variables de entorno o variables de contorno, e buscamos a variable path, damos de modificar, e xa está introducido ao final a trayectoria a este directorio bin. Isto é así porque o configuramos ao marcar un check no configurador de instancia. Por eso, si abrimos unha liña de comandos e executamos MySQL, por exemplo, pois funciona, está aí o MySQL, e poderíamos introducir nome de usuario e contraseña e nos conectaríamos. O sistema detecta que existe ese executable, sabe onde está. Decíamos que o ficheiro mysqld.exe é o ficheiro servidor.
e esta é a ferramenta cliente mysql.exe. Podemos observar, se imos o componente a consola de servicios, servizos.msc, e agora buscamos MySQL, podemos observar que xa existe unha entrada para MySQL. En concreto, o servicio está iniciado e tipo de inicio automático. Quere decir que o servicio agora mesmo está funcionando, iniciado, e automático quere decir que tan pronto o sistema operativo arranque, vai arrancar tamén este servicio, vai poner en marcha. Facemos doble clic sobre o servizo e podemos observar que o servicio arranca executando este comando, onde está o que decíamos que é o servidor mysqld, con unha serie de opcións nas que dice que o ficheiro de configuración é my.ini, que vimos antes. Entón tamén é importante coñecer este tema. Iniciar sesión, o servicio iníciase como cuenta de sistema local e, por lo tanto, pois ten unha serie de privilexios bastante grandes. Poderíamos escoller executar o servicio baixo outras credenciais, si fora preciso, para obter maior seguridade. Con isto remataríamos o punto 4. Agora no punto 5 pasamos a configurar o arranque e execución do servicio MySQL de distintos xeitos baixo Windows. Para modificar as opcións de arranque e execución de MySQL podemos facelo dende liña de comandos ou dende unha interface gráfica. Imos primeiro a facelo dende a interface gráfica. Para iso imos a consola de servizos, buscamos o servizo MySQL, facemos doble clic e temos aquí unha serie de opcións que xa coñecemos. Estos botóns de aquí permiten configurar o estado do servicio actualmente. Agora mesmo está iniciado, estado do servicio iniciado, está funcionando, podemos deter o servicio MySQL, por lo tanto deixaría de funcionar, e podemos arrancar o servicio actualmente. Pero isto non ten nada que ver co que pasa cando arranca o sistema operativo. Aquí, tipo de inicio do servicio cando arranca o sistema operativo, podemos escoller entre automático, é dicir, arranca automáticamente, manual, que manual permitiría poder arrancar manualmente premendo en iniciar o servicio, e deshabilitado é que non se pode arrancar. Prememos en aplicar en deshabilitado e podemos observar que agora non podemos facer nada en iniciar, deter, etc. Está deshabilitado. Se o pasamos a manual, por outra banda, actívanse os botóns. Poderíamos manualmente iniciar o servizo. Por último, o deixamos como automático para que arranque automáticamente, ou arrancar o sistema operativo. Agora mesmo o servicio estaría detido, non está funcionando, e podemos arrancar neste botón. Por outra banda, dende liña de comandos podemos parar o servicio executando netstop MySQL e arrancarlo executando netstart MySQL. Por outra banda, se o que queremos é indicar ou configurar dende liña de comandos como arranca o servizo, se automáticamente, manual, etc., podemos utilizar o comando sc. Ten un montón de axuda, pero basicamente teríamos que sc config, nome do servicio, start, igual a, e hai que deixar un espacio. Por exemplo, podemos observar que agora MySQL está en arranque automático. Vamos a cambiar a manual. Para iso metemos intro para ver as opcións, start, demand. Neste caso non é manual, sino chamase demand. Xa está. Podemos observar agora
que a interface gráfica non se actualizou, pero se damos F5, agora aparece MySQL en manual. Pasamos de novo a automático e agora refrescamos e observamos que o servicio está en automático. O sea que tamén podemos configurar todo isto desde a liña de comandos. Realmente o comando SC tamén permite parar o servicio e arrancarlo neste momento, non solamente o arranque do sistema operativo. É un comando bastante potente para configurar os servizos. Así que recordemos, netstart, nome do servizo, para arrancar ahora mesmo o servicio. Netstop, nome do servizo, para pararlo agora mesmo. Despois, para configurar que o servicio arranque en modo manual, automático ou incluso que este deshabilitado, disabled, pois teríamos que executar este comando, scsconfig mysql start. Importante deixar o espacio despois do igual porque senón non funciona correctamente. Eso sería o principal. Por suposto, podemos comprobar tamén se está funcionando o servizo pois mirando se o porto está operativo. Agora mesmo temos que o servicio está a escoita. 3306 TCP é o porto de MySQL. Se executamos agora netstop MySQL, de novo netstat, podemos observar que non aparece xa o porto 3306. Se de novo arrancamos netstart MySQL e de novo executamos netstat ano, pois podemos observar que xa aparece de novo o servizo. Con isto rematamos este punto 5. Neste punto 6 pasamos a comprobar a conexión ao servidor mediante a ferramenta de liña de comandos MySQL. E tamén faremos unha proba de cambio de porto de servidor e cliente modificando o ficheiro my.ini. Para conectarnos ao servidor, dende liña de comandos executamos mysql-u, nome do usuario, e -p para que nos pida a password o contrasinal. Introducimos o contrasinal e xa estaríamos conectados. A partir de aquí podemos executar toda unha serie de comandos. Ver as bases de datos, etc. Para salir executamos quit. Agora vamos a facer un pequeno experimento no ficheiro de configuración. Cambio de porto servidor cliente no ficheiro de configuración. Para isto, imos a archivos de programa, MySQL, MySQL Server e buscamos o ficheiro de configuración myini. E o primeiro que imos facer é modificar o porto do servidor. Buscamos no ficheiro a sección de servidor e cambiamos o porto do servidor a 3307, por exemplo. Guardamos os cambios no ficheiro. E agora abrimos unha liña de comandos para verificar que os cambios tienen lugar. Podemos observar que aínda non cambiou o porto porque hai que reiniciar o servicio. Reiniciar o servicio forza o servidor a ler de novo o seu ficheiro de configuración. Agora miramos o número de porto e efectivamente xa está cambiado, 3307. Ben, se agora intentamos conectarnos co cliente, o servidor, aparece que non pode conectarse, porque non o localiza. É porque está intentando conectarse ao porto por defecto 3306 TCP
pero agora o servidor está escoitando no porto 3307. Temos dúas solucións para eso. Podemos mirar as opcións de configuración da ferramenta cliente e buscar como cambiar o porto. Podemos especificarlo con --port igual al número. Vamos a comprobar esta cuestión. MySQL, user root, contraseña, mayúscula, porto 3307. Introducimos o contrasinal e agora sí que nos conectamos porque estamos utilizando o porto correcto. Outra solución para non ter que especificar isto sería, salimos de MySQL, modificar o ficheiro de configuración myini na parte de configuración do cliente e introducir que o cliente tamén utiliza por defecto o porto 3307. Agora executamos. Non é preciso reiniciar o servidor porque esta é unha opción de cliente. Introducimos as credenciais e podemos acceder sin ter que especificar en que porto. Isto é importante dende o punto de vista de que nunha mesma máquina podense estar a executar varias instancias de MySQL, como varios servidores MySQL, cada un deles escoitando en un porto distinto. Entón, teríamos que especificar en función de a que servidor queremos conectarnos un porto u outro. Por defecto, o ficheiro de configuración solamente permite un porto. Ben, vamos a sair aquí da ferramenta cliente e imos reconfigurar de novo os parámetros por defecto, tanto para o cliente como para o servidor. Guardamos, saímos e reiniciamos o servicio. Comprobamos o comando netstat que o porto sae 3306 TCP, correcto. Ben, eso sería todo con respecto a este punto 6. Xa no punto 7 pasamos a crear unha base de datos e comprobar onde se crean os ficheiros físicos que constitúen o soporte físico da base de datos e das súas táboas, que temos que saber localizar no sistema de ficheiros. Para crear a base de datos abrimos unha consola, maximizamos, nos conectamos ao sistema xestor de bases de datos e podemos crear a base de datos cos comandos pertinentes. Ben, create database proba, use proba e creamos unha táboa tamén. Antes de crear a táboa, imos a mirar a ver se se creou o directorio para guardar os datos desta base de datos. Temos que ir a onde se guardan os datos das bases de datos, o directorio en ficheiros de programa, MySQL, MySQL Server 5.5, data, e podemos observar que aínda non aparece, o servidor aínda non volcou os datos. Se facemos, por exemplo, quit e volvemos ao directorio, facemos F5, aínda están sin volcar os datos. Isto é interesante observar. Agora mesmo non teríamos nada guardado no disco. Se se apagara agora a máquina, eso non se guardaría no sistema, tal como está configurado. Agora mesmo aínda non volcou a información. Para forzar o volcado podemos facer, por exemplo, un netstop MySQL.
Entonces agora debería ter volcado os datos, pero non os volcou. Por que isto? Porque a base de datos está baleira, aínda non metimos ningunha táboa, entonces o sistema non creou o cartafol pertinente. Arrancamos de novo o servizo, conectámonos o sistema Store, e agora o que imos facer é crear unha táboa. Ben, xa creamos unha táboa. Imos a ver agora que pasou aquí. No directorio de datos siguen sin estar guardada a información. E agora imos insertar unha tupla na táboa. Podemos observar que aínda non aparece o cartafol para esa base de datos. Saímos da ferramenta cliente, aínda sigue sin aparecer, e agora o que imos facer é parar o servicio. Refrescamos e sigue sin aparecer o cartafol de datos para esa base de datos. Vamos a comprobar qué está pasando aquí. Ben, isto sigue sin aparecer, por lo tanto temos que supoñer que se está cometendo algún erro. Para ver que pode estar pasando, o que imos facer é ir ao ficheiro de configuración e revisar se realmente o ficheiro de almacenamiento de datos está neste cartafol data. Abrimos o ficheiro my.ini, buscamos onde está o directorio para guardar os datos. Temos que ir leyendo path to the database root. Aquí temos a opción. E podemos observar que o directorio de datos está en C, Documents and Settings, All Users, Datos de Programa, MySQL, MySQL Server 5.5 Data. Por lo tanto, non estábamos mirando onde era o sitio correcto. Ben, vamos a comprobar que eso é así. Buscamos en Documents and Settings, All Users, MySQL Server, Data, e aquí podemos observar que sí que aparecen o cartafol para a base de datos proba, táboa.frm, que sería onde se guardan os datos da táboa. Se creamos outra táboa,
Temos un erro. Efectivamente. Agora creamos a táboa. Podemos observar aquí agora que aparece un novo ficheiro para esa táboa. Co cal, observamos que o directorio de datos onde se gardan as táboas estaría neste caso nesta posición. Por lo tanto, para estar seguros de onde se gardan os datos das bases de datos, tenemos que mirar o ficheiro de configuración myini e o valor da variable datadir. Con isto rematamos o punto 7. Eso é todo. Moitas grazas pola túa atención.